Quero dicir que é un orgullo persoal, dende logo, como veciña de Redondela, estar aquí e tamén profesional. Sempre digo o mesmo, pero que me parece importante contalo. Como xornalista, durante unha década acumulei unha vintena de contratos. O sea, a precariedade marcou toda a miña carreira profesional. E hoxe podo contar que escribo un poquinho máis adiante na sección de Sociedade e Cultura. Con orgullo, digo. Levo, como vedes, unha camiseta que di que a cultura galega é importante por moitas cousas, pero especialmente porque recentemente asistín a unha conversa na que, se cuestionaba un pouco a nosa cultura e eu creo que tamén a intelixencia do noso pobo. Co cal, creo que era unha ocasión perfecta para lucila. Igual que o pregón que vou ler agora e que titulei Come libros. Hai un espello oxidado enriba dun lavabo. Hai enriba dun lavabo un espello oxidado que reflicte a imaxe dunha nena que chora. Come libros, come libros, come libros. Dis que a insultaron. E esa nena que chora está trabada e derrama bágoa sen parar. Escorréganlle facían abaixo tantísimas que por iso non é capaz de ver aínda o tremendo piropazo que agocha tal intento de moza. Pensei que era boa idea convidar a esta apertura da Feira do Libro de Redondela aquela cativa para acompañarnos e fica por aí. Igual non a ven porque é tímida e introvertida, pero está entre o público. Cos ollos moi abertos, xa sen vaguas e completamente abraiada polos camiños que se lle poden abrir a unha persoa por comer libros. E se hai alguén a quen darlle as grazas hoxe é a ela, precisamente por non soltalos sen deixamais. Esta pequena lectora tivo a mellor das sortes no seu día, o acceso a unha biblioteca pública. Como tantas rapazas e rapaces e as xeracións que naceron e medraron nesta vila a finais dos 80 e nos 90, os venres eran o seu día favorito, porque era día de biblio. Pero moi especialmente o que sempre desexaba era que houbera xornada de contacontos. Non só as baldas repletas de libros facían voar a súa imaginación, senón tamén o talento dunha maravillosa profesional da cultura galega chamada Paula Carballeira, quen iniciaba na nosa biblioteca os seus primeiros pasos como narradora oral e quen en 2023 foi recoñecida nada máis e nada menos que co Premio Nacional de Literatura Dramática. Imposible de esquecer o seu barba azul. Paula, quen tan fermosa pegada deixou en Redondela, é tan só unha mostra illada da fonda calidade literaria que gardan as creadoras e creadores do noso país. Basta con botar unha ollada aos últimos premios nacionais de poesía, coas galegas facendo gala da nosa longa tradición poética, ou a fito internacional acadado este mesmo ano por Ismael Ramos, primeiro autor do Estado español en facerse cun dos galardóns literarios máis prestixiosos de relato curto de Estados Unidos. Porén, a excelente colleita de recoñecementos e galardóns, así como os magníficos datos que revelan que Galicia é unha das comunidades máis destacadas en canto a índice lector ou densidade de librarías por habitantes, baten contra un dato demoledor. O mercado do libro galego acadou recentemente unha nova cota negativa, caendo un 7%. As nosas creadoras, creadores, o noso idioma non merecen esta cifra irrisoria. Está na nosa man mudalo e se cadra, pois un bo inicio sería levar desta feira que hoxe comeza algún título en galego. Volvendo a Redondela, esta vila na que Cortázar querería ter instalado cuartéis de primavera, ou na que Lorca escoitou por primeira vez o son dun alalá cos versos de Rosalía de Castro, creo que podemos sentirnos moi orgullosos e afortunados como pobo por poder dicir que dende hai unha década contamos coa nosa propia festa dos libros. Teño escoitado, non en poucas ocasións, que a literatura non salva vidas. A nena que aínda fica por aí, que leva unha camiseta da biblioteca pública cun lagarto verde e na que pode lerse un libro un amigo, discrepa. Os libros poden ser o mellor dos refuxios contra as violencias. Un poema pode ser o ar, sinónimo dun alumiño ou dunha luminaria de esperanza na escura travesía da depresión. E, dende logo, as lecturas son o mellor dos antídotos contra a ignorancia e a morte do intelecto. Temos unha débeda histórica coas mulleres escritoras e coas voces disidentes. Equilibremos esa balanza, por favor, e tamén apostando polas lecturas e polas traducións en galegos. E, sobre todo, e moi especialmente, sigamos comendo libros ata fartar. Feliz Feira do Libro de Redondela, viva a cultura galega e viva Palestina libre.